Bo día a todas e todos. Benvidas a este seminario do proxecto Sementa. Para min é un gusto e unha honra poder participar e poder contribuir de algún xeito a esta presentación, con esta pequena presentación miña. En primeiro lugar, vou vos presentar a María Raimóndez, que estou segura de que moitas de vos xa coñecedes, que é a promotora deste proxecto sobre traducción feminista. María é doutora en traducción e interpretación, traballa como tradutora, como intérprete, mas tamén é escritora e é ben coñecida tamén a súa faceta como activista. Como sabedes, imos falar hoxe do proxecto Sementa, do que María é promotora e ademais é unha das a súa principal promotora, a principal participante. O proxecto Sementa trátase dun proxecto sobre traducción feminista entre linguas non hexemónicas. Ten tamén unha vertente moi interesante de investigación. Pola miña banda, considero que é unha honra tamén participar neste proxecto, pois colaborar con este proxecto, porque considero como activista da lingua galega que é algo moi positivo para a nosa lingua, que poidamos de textos específicos de investigación sobre traducción feminista en galego, non só desde o punto de vista lingüístico, senón tamén como feminista, non? O seu interese tamén radica na presenza, na existencia de recursos para as feministas galegas, para as mulleres activistas, e partindo non necesariamente das linguas máis hexemónicas. Entón, sen máis, pois quería deixarvos con María Raimóndez xa, que vai facer unha presentación. Podes me lanzar a presentación, por favor. A continuación, irei vos presentando as outras tres participantes. Cando empece, lanzasme a presentación, por favor, que xa está acabando o caso. De textos de autoras feministas escollidas para o proxecto desde o tagalo, o crioulo haitiano e o tamil. Entón, sen máis, doulle paso a María Raimóndez. Gracias. Que tal? Bo día, creo que se me escoita. Ben, pois, bo día, boa tarde, dependendo de onde nos atopemos. Bonjour, Banacam, Mahandan Gabi. Volvemos a toparnos outra vez aquí no marco do proxecto Sementae. Lóxicamente, primeiro quero dar as grazas a todas as participantes, tamén a Iria Taibo por acompañarnos hoxe. Neste caso, pois, xa unha vez pasada, digamos, o primeiro seminario, imos centrarnos máis no tema da traducción feminista dentro do proxecto Sementae. Para que non asistise á primeira sesión, aínda que xa está accesible no YouTube, podedes acceder a ela tamén en inglés e en francés, pois recordo primeiramente que Sementa, e como dicía Iria, pois é un proxecto de traducción feminista entre linguas non hexemónicas, e o seu objetivo pois é duplo: por unha banda, investigar eses procesos de traducción feminista, implicando, como estamos facendo pois xa no seminario anterior e tamén neste, a activistas, pensadoras e tradutoras na selección de textos dende as súas linguas, e despois tamén crear un repositorio de textos feministas, que faremos unha vez que teñamos pois eses textos dos que falaremos hoxe, de outras linguas non hexemónicas cara ao galego. Este proxecto pois é unha iniciativa miña, que está financiada por tanto o proxecto Bodies in Transit como polo Xacobeo 21-22, e que recentemente recibiu tamén un dos premios Luisa Villalta da Deputación da Coruña. Sementa, e como xa comentamos, pero repetimos así para dar o marco ben feito, é unha palabra que inclúe pois o concepto desa semente que vai polo aire e que busca atopar terra onde sementar, onde agromar. Ben, tamén pois é unha maneira de entender a traducción feminista como un xeito de cultivar e de transmitir, non, coñecementos.
ese A e E unidos ao final pues representan non só a transinclusividade das mulleres e das identidades non binarias, senón tamén pois o descriptivo, a semente, o sustantivo e o potencial de sementa, non? Como un imperativo e algo que nos anima a continuar nese traballo. Ben, como dicíamos, pois sementa ten dúas fases. A primeira delas xa completamos, foi ese primeiro seminario para poñer en común os textos potenciais destas tres linguas que están aquí hoxe tamén representadas. Como comentaba, pois ese primeiro seminario xa está accesible tamén no YouTube para quen queira pois rememorar ou que non puides asistir nese momento. E agora estamos xa na segunda fase, que é na que as traductoras mesmas pois están xa en proceso de traballar cos distintos textos seleccionados dende as súas linguas orixinais cara a unha lingua intermedia e do que elas mesmas falarán hoxe. Máis adiante publicaremos pois as traduccións deses textos ao galego, uns poucos iránse publicando na nosa páxina web do proxecto Sementa e que tedes aí na pantalla. Ben, o meu papel hoxe, aparte de facer este pequeno recordatorio, este pequeno marco, pois é sobre todo presentar unha visión máis global do que entendemos por traducción feminista, porque creo que non é un concepto que sexa evidente, non? Dentro deste proxecto estamos referíndonos a traducción feminista, mas cómpre tamén explicar a que nos referimos con estas palabras, non? A traducción feminista pois é xa unha corrente tanto teórica como práctica que leva pois bastante tempo xa circulando. De feito, no caso de Galicia temos unha traductora feminista xa no século XIX, Rosalía de Castro, que aplicaba pois estrategias que hoxe consideramos moi revolucionarias e reivindicativas, pero digamos que a nivel teórico pois se foi desenvolvendo dentro do mundo occidental, que é o que me vou, digamos, delimitar nesta pequena presentación, como unha revisión de todo o marco teórico e dos conceptos tradicionais que se aplican no mundo da traducción. En Occidente é habitual falar do autor en masculino como unha autoridade a que a traductora ten que pois render, digamos, pleitesía e ten que estar aí pois para cunha actitude certamente servil. Bueno, pues as traductoras e as teóricas da traducción feminista analizaron como pues esa construción desas figuras ten moito que ver cunha visión occidental patriarcal do que é o poder, non? E como, bueno, pues de feito toda esa idea do autor como alguén a quen a traductora ten que ser fiel provén en realidade dunha visión bíblica, non? Da traducción da Biblia, está moi vinculada coas ideas, digamos, de hexemonía do cristianismo e de poder patriarcal do cristianismo. Ademais desta revisión, bueno, pues este é só un exemplo de moitos conceptos, de metáforas que se utilizan no que denominamos a teoría tradicional da traducción. Tamén as traductoras feministas, na súa vertente investigadora, prestamos moita atención a ver que se traduce, a quen se traduce, por qué, non? Vemos que maioritariamente o que se traduce no campo da literatura e do pensamento son obras escritas por homes, o cal crea unha dobre invisibilidade para os textos escritos polas mulleres, xa non digamos por cando estas mulleres escriben en linguas que non son hexemónicas, e pois a partir de aí tamén as análises que se fan sobre a presenza das mulleres no mercado laboral da traducción e interpretación e tamén pois toda esa, como dicía, intersección con outras cuestións como a lingua que se fala, a racialidade, etc. Por que é importante esta reflexión xeral? Pois porque, dende un punto de vista xa non só feminista, senón tamén de colonial, é importante pensar que a traducción de pensamento, que do que trata Sementa en particular, contribúe a que certas epistemoloxías, é dicir, certas maneiras de coñecer ou de entender o mundo, se difundan como universais e outras queden supeditadas a un papel secundario. Lógicamente, pois aí hai moitos conceptos de poder e dentro do propio pensamento feminista tamén se reproducen esas estruturas, porque normalmente consideramos, ou digamos que o que se considera teoría feminista en moitos casos son textos de autoras occidentais, falantes de linguas hexemónicas, e iso deixa fora a maioría das experiencias, prácticas e pensamento feminista do mundo. Entón, a traducción feminista só ten sentido se se fai analizando esas diversas epistemoloxías e intentando contribuir
a un espazo máis polifónico e non a unha, digamos, transferencia de textos occidentais cara a outros lugares, de textos escritos en linguas hexemónicas cara a outros lugares que se establecen como un canon de lecturas feministas, non? Eso sementa e busca, digamos, dinamitar ese concepto ou esa estrutura de poder. Un aspecto especialmente importante que ten que ver con o noso encontro de hoxe ten que ver co que acontece cos textos escritos dende os feminismos na traducción, é dicir, a análise que se fai non é só sobre que textos se traducen, como dicíamos, senón tamén con como se traducen. Non vou entrar aquí agora a explicar estes exemplos, pero no caso da literatura traducida cara ao galego temos xa bastantes exemplos, moitos máis noutras linguas hexemónicas, nos que os textos escritos por autoras feministas, sobre todo aquelas que tratan temas que teñen que ver coa racialidade ou coa colonialidade, sofren enormes violencias cando son traducidos. Digamos que pues, poden dende masculinizarse, poden pues, eliminarse referencias que son importantes para entender o marco crítico dende o cal se escribiron. Pois seguramente algunhas lembraredes que non hai moito tempo houve bastante polémica pola traducción de Amanda Gorman, esta poeta estadounidense negra, no que, bueno, pois ela, digamos que establecía unha serie de condicións para que se contratasen as traductoras das súas obras, que vimos que as editoriais en algúns lugares do planeta en Occidente pois se negaban a cumplir, non? Ese xesto de Amanda Gorman o que pretendía precisamente tamén era visibilizar esas violencias que se exercen contra os textos de mulleres negras, en o seu caso, aínda mesmo sendo parte do sistema literario anglosaxón e estadounidense, non? Entón, como dicía, pois é moi importante ter en conta esas estrategias de traducción. Entón, podemos chegar á pregunta de quen son as traductoras feministas, non? Dentro dese contexto. Ben, pois, no meu caso, que levo bastante tempo investigando e desenvolvendo teoría e práctica sobre esta cuestión, hai algúns elementos que penso que son fundamentais para poder determinar que unha traductora é feminista ou non. Lógicamente, pois partimos da base do entendemento das linguas e todas esas características, digamos, xerais que calquera persoa que se dedica á traducción ten que ter, pero tamén é moi importante considerar que para ser unha traductora feminista, e isto non só se aplica cando se traducen textos doutras feministas, senón en xeral, é moi importante entender certas cuestións que teñen que ver co poder, non? Temos que ser traductoras sempre conscientes e responsables das nosas escollas, entender como esas escollas contribúen ou non ás desigualdades existentes en certos lugares, e, sobre todo, cando estamos traballando xa especificamente, como no caso de Sementa e contextos doutras feministas, é fundamental ter un entendemento dos movementos feministas nos dous ámbitos culturais cos que esteamos traballando. Entender moi ben pois, non só os usos lingüísticos, senón tamén pois, todas esas diferenzas, ás veces, de conceptos ou aquelas cuestións que poden necesitar pois, unha intervención, digamos, para que esa comunicación poida producirse e que esas epistemoloxías das que falaba antes, máis polifónicas, poidan ir adiante. E ben, pois esas, digamos, que son as bases, non? Para a traducción feminista. Bueno, pois tamén son, digamos, algunhas son as bases tamén para a traducción en Sementa, con algunhas particularidades engadidas, porque como xa comentamos ao principio, Sementa busca a comunicación entre linguas non hexemónicas. Para isto, dado que non temos traductoras moitas veces directas entre as dúas linguas implicadas, é necesario pasar pola traducción intermedia e utilizar as linguas hexemónicas para o noso propio beneficio. Neste caso, polo tanto, é importante comprender que os textos que se van traducir, que van traducir as compañeiras, as respectivas linguas hexemónicas, non son textos para seren lidos nesas linguas, senón que son textos para seren traducidos para outras traductoras feministas. Entón é moi importante todo o que ten que ver coas explicacións e contextualizacións que axuden a outra traductora a facer o seu traballo,
É moi importante desfacerse do mito da lectura fluida, porque estes textos non están pensados para que haxa unha lectura fluida deles, nin para que cheguen a un abstracto público internacional, senón que están, digamos, as traduccións teñen como obxectivo ese diálogo con outras traductoras. Nese sentido, son intervencións bastante singulares, e estou segura de que despois as compañeiras terán máis cousas que dicir ao respecto dese traballo. Simplemente para finalizar, quería acabar con un exemplo que podería aplicarse pois, na traducción que poderíamos facer dendo galego cara a unha lingua hexemónica, na que vemos collen a palabra nación, que seguramente aparecería en moitos dos textos feministas que existen en lingua galega, porque é unha cuestión moi importante para nosoutras, claro está, pero é importante pensar que esta palabra está moi diferentemente connotada nas linguas hexemónicas do que nas nosas linguas, non? Porque normalmente nas linguas hexemónicas, cando se fala de nación, falase do construto Estado-Nación. Entón, digamos que hai esa unificación entre o Estado e a nación. En moitas linguas non hexemónicas, polo menos nas europeas, sabemos que a nación non se utiliza da mesma maneira. É unha palabra que define a autonomía dun pobo para decidir o seu propio destino de xeito independente moitas veces dos estados. Nos países, digamos, poscoloniais, nos países que foron colonizados por distintos estados europeos, sabemos que tamén a palabra nación ten, digamos, usos diferentes, non? Entón é moi importante non dar por sentado que unha palabra, aínda que poida parecer moi transparente, ten o mesmo valor nuns textos que noutros, non? Entón este tipo de cuestións son as que as traductoras feministas necesitamos investigar e explicitar para que as nosas compañeiras poidan traducir despois os textos cara as súas linguas. Ben, pois simplemente para rematar, pois quería deixar aquí esta idea, non, de que a traducción feminista é sempre un acto de responsabilidade persoal e colectiva, tanto cando traducimos textos de outras autoras feministas como cando traducimos calquera outro tipo de cousas. Ben, pois nese sentido sementa e busca contribuir a esa responsabilidade persoal e colectiva, pois tecendo redes de apoio. E nada, pois xa agora é o tempo das nosas compañeiras que teñen a posibilidade de contarnos, de contarvos como se materializa todo isto que eu falei aquí de xeito moi breve. Así que nada, xa lle devolvo a palabra a Iria. Moitas gracias. Moi interesante presentación. Como dicía María, pois agora pasamos a escoitar as tres compañeiras que están a traballar estes proxectos concretos, que nos explicaran un poquinho as dificultades que están a topar e as particularidades de cada caso, non? En primeiro lugar, falará Daril Lellesa. Daril entra a sensibilizarse, comeza a sensibilizarse co feminismo a través das feministas rurais, non? Que lle ensinan pois, a interdependencia que existe entre a xustiza económica e a de xénero, e o dereito a ter voz e a ser escoitada, e o empoderamento e a igualdade. Daril participa no activismo político e agrario desde o convencemento de que os dereitos se reclaman mellor desde a organización das persoas que a reclaman, pois participa en varios proxectos. Entre eles, pois foi unha das promotoras do primeiro Congreso Nacional de Mulleres Rurais en 2003. Está implicada en diferentes campañas sobre seguridade ambiental e xustiza climática. Deixo-vos entón con Daril. Thank you, Iria. Moitas grazas, Iria. For that introduction. Moitas grazas pola presentación. Envío a miña solidaridade a todas as compañeiras. Good luck to us. Tamén presentes aquí tamén para Laura Caridad. Boa sorte. Esperemos que teñamos boa sorte. Tamén moitas grazas a María, saudos dende as Filipinas. Bo día a todas, moitas grazas pola oportunidade que me dades de compartir esta traducción que denomino como unha viaxe. Xa en setembro pasado comentaba que o texto que escollín é Ang Babaylan sa Kamalagan feminista
escrito por Buenaventura Magallanes. Babaylan, que se escribe B-A-B-A-I-L-A-N. Autora, pues, una profesora de historia no Colegio Santa Escolástica de Manila, fue consellera da Comisión Histórica Nacional das Filipinas. Este ensayo escribiu no ano 2015, foi logo revisado polo foro do feminismo Babaylan en agosto, 29 de agosto de 2017 na Universidade das Filipinas de Diliman. Estou moi agradecida que a profesora Fema Gallas accedese a formar parte deste proceso. Tamén mencionaba a última vez que razóns para escoller este texto para a sementa e ven da motivación de compartir a nosa historia común, o noso pasado común, no que as mulleres experimentaron opresión e violencia. En segundo lugar, tamén é unha celebración da contribución das mulleres á liberación e ás liberdades en momentos específicos das nosas historias. Para avanzar, para compartir a miña experiencia, sí que me gustaría ler os primeiros parágrafos traducidos do texto, sobre todo porque me gustaría tamén que todas pudésemos imaginar quen eran as Babaylan. Ben, vou ler un pouquiño da introducción. A Babaylan, na conciencia feminista, pola profesora Feventura Magallanes. Primeira vez que escoitei a palabra Babaylan no ano 87, fiquei intrigada polo que dicía unha oradora nunha conferencia sobre o papel das mulleres na historia filipina, financiada pola Universidade das Filipinas, polo Centro de Estudos das Mulleres. Esta persona, Salazar, dicía que todas as presentacións da conferencia viñan da perspectiva do feminismo e, polo tanto, eran occidentais ou importadas dos Estados Unidos ou de Europa. Esta persoa, este home, de feito, dicía que non estaban enraizadas no babaylanismo a conciencia indígena das ancestras das Filipinas. Algunhas das feministas reaccionaron durante a conferencia e razonaban que o feminismo forma parte das realidades concretas dos nosos tempos e que a raíz do babaylanismo xa non está aí e que se está, pois é feble, non ten a capacidade de responder aos problemas actuais das mulleres filipinas. Comentaban que as teorías actuais do feminismo liberal, do feminismo marxista, do feminismo radical e eu engadiría tamén do feminismo postmoderno abondan para explicar e para dar solucións aos problemas das mulleres no contexto actual. Isto é unha invitación axeitada para que comparta os meus estudos iniciais sobre o destino das Babaylan durante a Revolución de 1896 e a Revolución que buscaba rematar os 300 anos de colonización española e a ocupación estadounidense dende o ano 1898 a 1913. A tradición do babaylanismo desapareceu ou morreu na conciencia das mulleres actuais ou ben o que pasou foi que a conciencia das Babaylan evolucionou. Existe a necesidade de revisar brevemente quen son as Babaylan no seu significado indígena e no destino no fado da nosa historia. Revisión histórica de quen son as Babaylan. O contexto original das Babaylan é moi importante. A orde social durante os tempos primitivos comunais formaban parte deses líderes e lideresas recoñecidos en 4 piares da sociedade que xestionaban a orde, o benestar e o conforto das comunidades. En primeiro lugar, temos o grupo de Datu, que xestionaban as actividades e os recursos naturais da comunidade, aplicaban as leis, actuaban como xuíces, xestionaban os conflitos. En segundo lugar, está o grupo de Pandai, que eran as persoas que se dedicaban a facer o ferro, ferramentas, casas, etc. E o terceiro grupo son o grupo de Bagani, que eran as persoas que se dedicaban a loitar, a proteger, a ser soldados. E o cuarto é o das Babaylan, que coñecían un gran conhecemento sobre o medio, a cultura e a fe. E o papel das Babaylan buscaban preservar a comunidade na súa totalidade. Por esta razón, as Babaylan eran lideresas espirituais, curandeiras, contacontos, as que mantiñan a
paz y visionaria sobre el futuro. La perspectiva de las nuestras ancestras, su mundo estaba compuesto de tres niveles o dos deuses, deusas de creación, Batalagan Maikapan, junto con las divindades espíritus, o segundo, de la tierra, las personas, la naturaleza, y el tercero, o de, por debajo de la tierra, maldades, las criaturas escuras. Creían que también había que reconocer el poder infinito de ese ente creador como representado por el sol, que era necesaria para toda la tierra. Era importante respetar y no enfadar a las divindades y los espíritus que protegían a la naturaleza, mesmo si eran espíritus malignos. Durante los terremotos o los tifones, las comunidades también hacían rituales. Había rituales para axutar los malos espíritus que provocaban enfermedades, rituales para los matrimonios, o embarazo, para el parto, para plantar, para recoger, para colleita, pesca. Todo esto facíase coa protección o abeiro da entidade creadora. Abba Bailan era a persoa máis importante para oficiar as cerimonias de todos estes rituais, porque as Abba Bailan tiñan a capacidade de comunicarse con esa entidade creadora e coas divindades e espíritus. Co coñecemento do mundo, da galaxia, das estrelas, co seu dominio das persoas e da natureza deste neste planeta, só as Abba Bailan podían resolver problemas que estaban alén dos poderes dos tres outros tipos de líderes. Por exemplo, as Abba Bailan sabían que medicina natural era mellor para curar certas enfermidades, tamén se unha persoa estaba pasando por dor física ou se había algunha causa emocional ou psicológica. As Abba Bailan entendían profundamente os actos da natureza e por isto a Abba Bailan tamén era consultada cando se comenzaba pois, coa semente, coa recollida, coa colleita, para pescar ou para ir á batalla. A comunidade tiña moita confianza nos rituais de que oficiaban as Abba Bailan, sobre todo cando pedían protección ante epidemias, terremotos, tifóns ou espíritus malignos. Estes rituais tamén eran rituais de ledicia para a comunidade. Moitas das Abba Bailan eran mulleres, case nunca homes. Para elas, poderen facer estes papéis, tiñan que coñecer cuestións relativas a medicina, rituais e a aspectos espirituais. Isto amosa a importancia do papel das mulleres nas comunidades indígenas. Polo tanto, as mulleres como Abba Bailan tiñan un poder igual ou mesmo maior poder que os outros líderes Datu, Pandai e Bagani, porque o seu papel penetraba nos tres niveis do mundo, o superior, o medio e o inferior. Eran elas quen exercían dunha maneira ampla os papéis de lideresas espirituais, curandeiras, a quen cantaba os cantos épicos, asesora. Non estaban só nos lugares como os fogares ou as leiras ou os aspectos espirituais, sino que toda a comunidade era un espazo aberto para elas. Vou non deixar aquí e gustaríame pedirvos que pensasedes sobre estas últimas frases, porque é unha frase moi forte, non? Que exercía os seus papéis nun espazo amplo. A palabra clave é espazo neste caso. E me dicían, non estaban só nos fogares. Novamente, isto dicía que non estaba confinada a ningún espazo concreto. Volvendo á frase, senón que máis ben toda a comunidade é un espazo aberto para ela. Isto quere dicir que non hai unha división público-privada no seu papel e na súa liberdade para exercer estes papéis. Eu considero isto moi interesante porque podemos lembrar que ao principio do ensaio mencionábase que algunhas feministas comentaban que o feminismo Abba Bailan estaba moi afastado dos problemas das mulleres actuais. Mesmo así, nunha das descripcións sobre os espazos que estaban abertos para as Abba Bailan, podemos entender a relevancia de comprender como eses espazos están marcados polo xénero agora. Por exemplo, a domestificación das mulleres, a restricción das mulleres o acceso na esfera productiva, o silenciamento das mulleres nos espazos políticos. Entón, todos os espazos que estaban abertos para Abba Bailan simbolizan a liberdade das mulleres indígenas antes da colonización, cando se nos colonizou no ano 1521 coa chegada do comerciante portugués baixo o servicio da monarquía española Fernando de Magallanes. Este espazo foi conquistado literalmente. Entón, para continuar co ensaio, vou ler algunha parte máis do ensaio na páxina 12. Nas Filipinas, as Abba Bailan eran o maior obstáculo para a reducción
o establecimiento de pueblo o de vila se da cristianización, porque se opuñan constantemente as ensinanzas dos cregos e non seguían as prohibicións das súas actividades. Os cregos odiábanas, lanzabanlles acusacións falsas ou chamabanlles bruxas, mulleres malvadas e cousas semellantes. Ben, pois vemos que, polo tanto, as Babaylan foron das primeiras que loitaron pola liberdade e polo territorio. Cando reflexiono sobre estes textos, emocioname moito pensar como as lideresas de linguas non hexemónicas tamén seguramente cavilarían sobre estes episodios ou pasarían por episodios similares na súa historia, como enfrontarse á Inquisición ou as cazas de bruxas provocadas polas xerarquías eclesiásticas. Polo tanto, o contexto dos espazos de decolonización e o seu impacto nos papéis de xénero é un dos espazos interesantes, aspectos interesantes deste ensaio. E tamén, bueno, pues, me gustaría compartir agora, así dunha forma un pouco máis breve, algúns aspectos ou cuestións técnicas sobre a traducción sementai. Por exemplo, cal é o desafío de traducir a palabra Babaylan? É un nome propio, aparte da descripción que xa comentei e que se dá no ensaio, pois preguntadme se necesitan notas sobre a propia palabra, por exemplo, onde se utiliza nas Filipinas, sobre todo, tanto antes como agora, de onde ven esta palabra. A seguinte pregunta sería, que utilidade tería para outras lectoras noutras partes do mundo coñecer todo isto? Isto foi realmente un diálogo interno que tiven comigo mesma. Outro diálogo interno é como ampliar a traducción na traducción a linguaxe neutra como o filipino. No texto todas as referencias en terceira persoa non teñen xénero. Ademais, intentei traducir máis os nomes propios en vez de utilizar el ou ela. Isto, por exemplo, é así cando se fala de dos datos, os líderes políticos ou líderes políticas, os guerreiros que se dedicaba a ferrería, que se presentan como homes nos nosos libros de historia, pero simplemente porque se asume así. Mas neste ensaio non se menciona de forma explícita, mentre que cando se fala das Babaylan sí que se di que son, polo xeral, mulleres e moi rara vez homes. Isto é unha nota interesante, algo que temos que ter en conta a hora de repensar a nosa historia, como se presentou a nosa historia. Estas son algunhas, digamos, das viraxes e da miña viaxe en sementa e espero compartir o texto final. A profesora Magajas tamén se comprometeu a botarlle un ollo a miña traducción e espero que se faga tamén nun espírito de sororidade e de aspiracións compartidas. Moitísimas grazas pola vosa atención. Devolvo a palabra a Iria. Moitas grazas, Dali, pola presentación. A continuación, antes de continuar, quería comentar que cando finalicen as tres participantes a súa presentación, teremos un espazo para facer algunha pregunta ou comentarios que teñan as persoas asistentes, entón, pois, para que o teñamos todas en conta, de acordo? Eu xa teño algunha pregunta pensada pola miña banda. A continuación, vai intervir Caridad Balcú, unha activista feminista haitiana que estudou traballo social na Universidade Estatal de Haití. Caridad está especializada en traballo social comunitario na organización de Labregas. Colabora con organizacións de mulleres en reflexión sobre as situacións de vida no medio rural. Traballa no ámbito da saúde das mulleres e na implicación das mulleres na política e no ámbito tamén da violencia de xénero. Entón, a continuación, pois, nos falará Caridad. Cando queiras, Caridad. Oui, très bon, je suis là. Oui. Ok. Merci de ta présentation. Je suis très contente. Sí, muchas gracias. Muchas gracias. Non vos entendo pas. Agora. Estou encantada de colaborar neste proxecto de sementa e toda unha aventura para min e que nos une moitos, por iso agradezo a María ter contado comigo e pensado en min para facer isto. Normalmente falo
de diferentes palabras. Das mulleres que viven no sudoeste de Haití. Eu traballo coas mulleres no, nunha zona rural, tendo en conta a violencia económica e, sobre todo, para acompañar as mulleres tendo en conta a producción, que mulleres que están normalmente sen formación académica. Temos que axudarlle a poder xerar. Eu elixín este texto porque me parece interesante, como un análise interesante actual. Mostra cales son as diferentes violencias ás que están sometidas as mulleres, a violencia económica, que é o centro. Diferentes problemas que acosan as mulleres. Agora vou compartir a miña presentación. Este artigo foi escrito por María Mesnel. O título é Violencia económica, que é o centro deste artículo, é a base. Este artigo escribiuse hai máis ou menos un ano, 25 de novembro de 2020, nun taller sobre violencia contra as mulleres. Foi escrito principalmente basándose en mulleres vulnerables, a maioría analfabetas e con moi poucos estudos, no medio rural de Jeremí, o departamento de Grand Anse, en Haití. Foi moi sinxelo, porque sobre todo tratábase de acompañar as mulleres. Nas fases de todas as violencias da sociedade contra as mulleres. Supón unha reflexión entre a violencia económica das mulleres no medio rural, que, bueno, en Haití podemos decir que é a maioría, e tamén a situación de inseguridade que prevalece no país. Por iso as mulleres pensan e reflexionan sobre todo isto, este tipo de violencia económica no medio rural. Que a medida que lle toca as mulleres, e tamén as familias directamente. Por iso, nese contexto así de inseguridade, de violencia económica, foi no que se escribiu o texto. É un texto moi actual. O tema principal, o centro, polo tanto, o debate é a violencia económica, pero sempre relacionado con moitísimos outros conceptos que se tratan a través deste texto, como poden ser outros conceptos, como poden ser a delincuencia xuvenil, que é o feito de que a criminalidade, a chantaxe sexual, a poliandria sucesiva, que quere dicir que unha muller pode estar casada con varios homes, nenos e nenos. É unha violencia económica, porque está obrigada a deixar os nenos e ir a outro lado e seguir avanzando, porque non ten medios para subsistir. Para poder criar os seus fillos.
Os homes, na maioría dos casos, non se fan responsables deses fillos. Tamén é importante a división sexual do traballo. Por lo tanto, sempre hai unhas precaucións que hai que tomar e hai que ter en conta, que son realmente os conceptos non son realmente equivalentes en creoulo. As feministas non son unánimes en algunhas traduccións e a Academia de Creoleo de Haití é demasiado recente, demasiado nova e aínda non tocou este tema, non abordou estes temas. Entonces hai temas por iso que as feministas non chegan a ser unánimes nas decisións. En Haití tivemos que asegurarnos de ter en conta diferentes conceptos, pero sobre todo de non intentar realizar a traducción palabra por palabra. Entonces, iso é todo. Moitísimas grazas por escoitarme. Moitas grazas, Caridad, pola presentación. A continuación vai intervir Laura Demeris, que é profesora asociada da Universidade de Bharatidasan. Ela traballa no Departamento de Inglés, traballa na docencia desde hai máis de 15 anos. Na actualidade traballa na docencia nos ámbitos da teoría e da crítica, da escrita das mulleres, da poesía bactiniana, da lingüística e da literatura inglesa e da literatura relacionada co holocausto, e a traducción e os estudos comparados. Ademais, nestes ámbitos, pois, ten varias diversas publicacións relacionadas con todo isto. Doulle a palabra entón a Laura. Grazas. Thank you very much. Moitas grazas, Iria. Antes de nada, gostaríame dar as grazas á profesora Manime Kalai, que foi a persoa que, digamos, me presentou este proxecto e foi ela quen seleccionou o texto e despois pasou-mo a min para traducilo. Así que quería dar as grazas a ela e tamén a María por incluirme neste proxecto. Digamos que son profesora de inglés, este é o meu traballo, e tamén son profesora de teoría literaria, crítica literaria. Este texto foi un texto moi importante para min, porque o que fixo foi darme unha perspectiva moi novidosa para min mesma, porque como eu o que fago sobre todo é ensinar literatura en inglés, pois as miñas ideas moitas veces viñan do pensamento occidental. Mas este texto ofreceme unha maneira de ver a situación dun xeito bastante diferente. O texto que se seleccionou foi un texto escrito por Siva Hami, que, a ver, vou compartir a miña pantalla un segundinho. Un momento. Ben, aí está. Moi ben. Pois ela era unha funcionaria. No sistema administrativo da India, que é algo, pois é unha das dos postos máis cobizados dentro do sistema, digamos, laboral indio. Deixou o seu posto despois de 29 anos para traballar co tema das castas baixas. Cando falamos da educación ou do emprego, as persoas que están clasificadas como de casta baixa pois teñen unha situación moi complicada. Ela traballou durante 29 anos na administración, tamén como escritora,
comentaba en entrevistas que para ella siempre fue un problema estar dentro de ese sistema de administración, el loitar por los derechos de las mujeres, sobre todo de las mujeres Dalit, de las mujeres de casta baixa, que esto fuera siempre una loita tremenda, que antes de llegar a la edad de jubilación dejó o cargo de empleo para poder trabajar mejor por los intereses de este, de las mujeres de este grupo. Está claro que para mí, por lo menos, fue una escolla muy atinada, porque escribió 4 novelas y muchísimos artículos, también pues, que fueron traducidos a distintas lenguas de India. Y el su activismo pues ten muchos aspectos. Escritora, como decía, también empezó un partido político para defender causas sociales, para el partido de igualdad social. De este xeito, parecía que podía tener más impacto y tipo de éxito. No llegó a ganar, pero sí que fixo, pues puso en el debate público ciertos aspectos. Esto es muy importante, entender que la propia escritora también trae consigo sus experiencias, no solo individuales, sino también las experiencias colectivas. Bien, pienso que la contextualización, la traducción de este texto es muy importante. En primer lugar, creo que es muy importante hablar de la parte económica de la escrita feminista. Es algo con lo que yo no estoy muy familiarizada. Para mí fue un proceso de aprendizaje tremendo. Tuve que contactar con mis compañeras para comprender bien los términos. Para mí fue una nueva área de investigación. He tenido que dar las gracias nuevamente a doctora Mani Megalai y a María por proponerme esta traducción, porque creo que hay muchísima necesidad de contextualizar este texto. Como decía al principio de la presentación, cuando presentaba a autora, pues falaba de la comunidad de Dalit. Dalit es un termo que tiene que entenderse en su contexto, para, sobre todo para un público que no es de India. También las mujeres, como el sistema de castas las afecta, porque el sistema de castas es muy prevalente, en la que ilegal, pues sigue estando prevalente desde un punto de vista social y cultural, está en el tecido social y cultural de la sociedad de India. Por lo tanto, es muy importante entender cómo se trata a la comunidad de Dalit y a las mujeres. Esto es algo que hay que leer y que está presente ahí en la escrita. Y cuando hablamos de traducción, es muy importante entender el espectro sociocultural. Esto es importante comprenderlo, entender esa doble discriminación de la comunidad de Dalit y del patriarcado, porque la propia comunidad de Dalit es una comunidad marginalizada, que antes se denominaban intocables, ainda que esto, esta práctica ya no existe en grande medida. Pero es muy importante entender ese contexto, también la propiedad de la tierra. La historia colonial también de la India es importante para contextualizar este texto. Y esto puede pues hablarse desde punto de vista. Para mí es una preocupación contextualizar. Yo lo que pretendo hacer una introducción y también notas OP, a rodapé, porque hay muchas cosas que compre explicar en este texto. Seguramente voy a pedir ayuda para hacerlo. El texto en sí mismo fala de la propiedad de la tierra. Simplemente voy a compartir un poco que son los puntos más importantes de este texto. La autora tituló este texto como A Terra, o Alento e a Fala das Mulleres. A justificación aparece al final do artigo. O que fai é comenzar falando de cómo a propiedade da terra se estructuraba no pasado, antes da colonización, británica. Lo que fue interesante para mí también fue cómo en la época clásica, digamos, una época antigua, a la tierra dividíase por topografía. Ninguém tenía propiedad sobre la tierra. La tierra pertenecía al pueblo. La tierra
o que facía era dividirse por as persoas que a mantiñan. Nela Maliam, a palabra que la utiliza, é complicado traducila porque non temos un equivalente en inglés para isto. Non fala de propiedades, senón que o que la defende que ninguén tenga propiedade da terra, senón que a mantén. Non se pode vender a terra. A terra non está a nome de ninguén. Pero sí que se pode utilizar o que produce a terra, optar beneficios dela, e tamén se pode transmitir dunha xeración a outra, pero non se pode vender. Digamos que esta era a estrutura da propiedade da terra, por decirlo de alguna maneira, naquel período. Pero despois, co inicio da colonización, pois empezaron a introducirse reformas agrarias, e entrou en vigor esa propiedade da terra. As persoas que tiñan a vantaxe e o privilexio, as castas altas, empezaron a convertirse en terratenentes. Cando se converteron en terratenentes, despois o que dicían era que estaban cultivando esa terra e pedían axuda do goberno. Pero a propiedade da terra negábase ao mesmo tempo a comunidade dalite e as persoas que realmente traballaban a terra. Entón, isto é a ironía do asunto, que a terra non pertencía a quen a traballaba. Entón, no caso de Shibagami, hai unha perspectiva feminista no seu texto, porque o que ela afirma no texto é que o punto de partida da emancipación das mulleres está enraizada na terra. Shibagami argumenta que a propiedade da terra é un concepto que ten que repensarse, que a terra non pode clasificarse como propiedade individual, senón como unha fonte para manter a vida. A terra non pode ser unha propiedade comercial que poida venderse. Dende este punto de vista, é unha visión moi radical, porque se observamos a configuración da India, o 70% da poboación traballa na agricultura. Aquelas persoas que traballan nos campos non teñen a propiedade da terra, están perpetuamente nun estado de ser de estar en situación de traballo forzoso. Sabemos que antes era unha era de emancipación das mulleres nas que as mulleres e os homens traballaban igualmente nas leiras e tiñan suficiente. A terra era o lugar que creaba o espazo no que manter a vida, no que podían obter sustento e cubrir as necesidades para unha vida feliz, esa. Isto é o que ela describe, e fai que nos centremos aí, en entender que a terra é un lugar de emancipación. Para min isto foi un pensamento realmente que me estimulou moito, entender que a terra non é unha propiedade individual nin colectiva, é dicir, non ver a terra como propiedade en xeral, senón ver a terra como unha fonte de mantemento da vida. Isto é un cambio de paradigma, ver a terra como algo que nos dá e non como unha propiedade. E tamén comenta a autora que a terra agora se considera unha fonte de para manter a vida. Entón, tamén onde hai recursos forestais e gandeiros, pois teñen que ser protexidos, non poden explotarse para obter beneficio, porque non lle pertencen a ninguén. A terra é de todas as persoas viven da terra e os recursos están aí para poder intercambiálos. Pero que non é posible que unha manada de persoas monopolicen a terra. E tamén fala a autora deses terratenentes ausentes. É dicir, moitas veces atopamos que as terras pues adquiren as persoas en grandes cantidades por aquelas persoas que nin sequera as van ver ningunha vez o ano. Teñen ali xente traballando como xornaleiras e xornaleiros. Entón, este concepto de propiedade hai que darlle a volta totalmente. E despois se le fala tamén de como a terra se converte no lugar no que tanto as mulleres como os homens teñen que reunirse para traballar, onde os homens aran a terra, as mulleres fan traballos duros e as mulleres tamén colleitan, limpan das ervas e traballan conxuntamente. Fala desa idea na que a terra dá igualdade de oportunidades para traballar.
tanto os homens como as mulleres traballan sen papéis superiores ou inferiores. Os dos grupos traballan conxuntamente. Shibakami, ademais, non só se contenta coa escrita, senón que empezou tamén moitas loitas pola propiedade da terra que empezou Ambedkar xa hai moitas décadas, pero agora ela retoma esta cuestión porque segue loitando entre moitos desafíos que teñen as mulleres á hora de acceder á terra. Estamos nunha cultura na que as mulleres non reciben ni sequera a propiedade mesmo cando a familia é moi rica, pois teñen moitísima terra, pois teñen tres fillas e un fillo, pois ningunha das fillas recibe nada desa propiedade. Entón, moitas veces se lles preguntamos por que non vas aos tribunais, elas din que non van ir a levar os pais aos tribunais. Entón, ainda que as mulleres teñen legalmente o dereito á propiedade, pois digamos que as formas de actuación tradicional fan que non accedan ás terras. Por iso este é un problema tamén moi grande, tamén co tema do dote, a explotación das mulleres, e todo empeza por aí, por esa falta de acceso á terra. Cando as mulleres acceden á terra, segundo Shibakami, aí onde empeza a emancipación, porque as mulleres terán a oportunidade de darlle a volta ao servilismo, as diferentes formas de escravitude ás que son suxeitas, ás que están sometidas. Ben, pois estas son as cuestións das que se fala este texto que se escolleu e ainda estou traballando na traducción. Isto deu-me tamén a posibilidade de desenvolver eu mesma un punto de vista distinto, de pensar mediante este texto, porque para min, digamos que a perspectiva económica do feminismo non era parte do meu repertorio de pensamento, e ben, pois agora sí, moitísimas grazas e así concluo a miña presentación. Moitas grazas, Laura. Moi interesante tamén a túa presentación e esta parte da que falabas, non? Da terra como espazo de emancipación, moi interesante. Pois ben, rematan as tres comunicacións, entón, se vos parece, abrimos un espazo para calquera intervención, dúbida ou consulta, comentario que teña as persoas que están como espectadoras hoxe. De momento, mentre se queredes escribir ou intervir, entretanto, quería facervos unha pregunta, que xa vexo que explicaste xa un poquinho sobre isto, non? Pero é algo que me chama bastante a atención, porque o traballo da traducción é moi diferente, porque se trata de unha traducción que está feita para ser intermedia, non? Para servir como medio para a seguinte traducción. Entón, algo xa comentaste, non? Sobre a necesidade de contextualización, realizar unha investigación moi exhaustiva para permitir a seguinte traductora facer ese segundo traballo. Falaba agora la realmente de reflectir esas explicacións, non? Que se teñen que dar en outro europeo ou de outro xeito, non? E falaba antes María de que neste caso pues, a fluidez non é algo tan importante, non? Senón o sentido práctico da propia traducción. Eu queria preguntarvos se nos podíades explicar algún aspecto máis, non? Sobre as dificultades que atopastes neste ámbito. Alguna cuestión concreta que nos queirades comentar sobre como puideste resolvelo, ¿no? como vos está condicionando este efeito de ser conscientes de que é unha traducción intermedia e como estades a resolvelo na práctica. Non sei se calquera das tres ou as tres, tanto Laura como Daril ou Caridad, se queredes comentar algo sobre isto. Sí. Yeah, I didn't actually. English being a linked language book, I was also like putting forth, you know, my concerns. How? Facer unha nota a pé de páxina ou unha nota independente, porque creo que temos que falar disto.
o que pensan vostedes o respecto. Notas a pé de página ou se tedes outras estrategias. Entendo que falades que vos dirixides directamente á tradutora, non? Nalgúnas ocasións. Non só a través das notas, non? Having a conversation, I think. Sí, creo que ter unha conversación. Piece, no, for it to be translated into a non-hegemonic language, and then my concern also was how to where to put the explanation in terms of putting it in the footnote or in another text, for example, o un otro texto. Might also tamper on the original text, which has its own footnotes. So that's one thing. As for example, earlier I anteriormente had to explain. And that was not part actually of the original. Referring to the revolution that sought to end the 300 years of Spanish colonization. So that's a question also from my end on how, where, on where. Como situar estas explicacións, esta información extra, se hai unha necesidade tamén de explicar a ausencia das palabras, tamén o traballo da historia do termo, pero como xa se mencionou, unha conversación ou, por exemplo, un debate independente coas próximas traductoras poderían axudar como parte da comprensión do contexto. Escoitadesme, non? Sí. Bueno, pois sí que tamén, claro, eu quería explicar como promotora do proxecto que ese proceso de diálogo é importante e que, digamos, que é un proceso que seguiremos avanzando, no que seguiremos avanzando a partir de agora. Estamos aínda no principio do proxecto, pero, lóxicamente, un proxecto deste tipo requiere colaboración. Eu, neste caso, que vou ser a persoa que traduza dende eses textos intermedios, quitando no caso do crioulo, cara ao galego, pois lóxicamente necesitarei traballar coas compañeiras, non, a medida que vayan avanzando. O que sí me parece interesante é que elas tamén ou vos tamén tedes a posibilidade de desenvolver as vosas propias estrategias, que as estrategias para unha lingua non teñen que ser as mesmas estrategias que se utilicen para outra ou para un texto en concreto, non? Entón, creo que nese sentido tamén o marco de sementa é bastante amplo, porque moitas veces cando recibimos textos, por exemplo, que foron traducidos dunha lingua non hexemónica o inglés, por poñer un caso, hai unha serie de mediacións que se fixeron aí que son invisibles e que dificultan moito a traducción cara a outra lingua. Vou poñer un exemplo que Laura vai entender moi ben. Por exemplo, cando estamos traballando cun texto que se traduciu dendo tamil ao inglés, pois así sen máis, non, para ser lido en inglés, sabemos que moitas veces, se hai referencias, por exemplo, aos deuses e as deusas do hinduísmo, eses deuses e deusas, de repente, en vez de ter os seus nomes en tamil, Pilaiar ou calquera outro, de repente aparecen nas súas versións en hinduizadas, non? Nas súas versións en hindi, que son as versións estandarizadas habitualmente na lingua inglesa. Para min, que estou traducindo, por exemplo, o caro galego, non quero que eses nomes de deuses e deusas estean pasados, non, por ese filtro de estandarización, xa de traducción interna, digamos, dos nomes propios, senón porque en galego pois non temos ese coñecemento dos deuses e das deusas hindús, e, polo tanto, poden, para nos é importante preservar o seu nome orixinal en tamil, non?
Entón, moitas veces, digamos que eses procesos se producen, semente o que busca é evitar iso, non? E que nas linguas non hexemónicas, cando utilizamos un texto intermedio, que non teñamos que beber desas estandarizacións, senón que a persoa que traduce, a compañera que traduce, poida decidir tamén que aspectos quere explicar, que aspectos non quere explicar, que poidamos establecer eses diálogos directamente, non, que eses textos non estean feitos para unha falante de lingua inglesa británica ou estadounidense co seu contexto cultural que non ten moitas veces nada que ver co noso, non? María, as compañeras, as panelistas non están a recibir a interpretación, entendo porque eras ti quen estaba a interpretar para o inglés. Entón, non sei se lles podes explicar un pouquiño, facer un pequeno resumo do que acabas de indicar, porque están a explicar polo chat que non puedo seguir a túa interpretación. Vale, pois nada, resumidamente, o que comentaba era que no marco de sementa pois é importante tamén esa posibilidade de establecer un diálogo que aínda estamos nun principio do proxecto, pero que lógicamente pois teremos a posibilidade de dialogar neses procesos de traducción xa individualmente e colectivamente entre todas, non? Pero que é importante tamén entender que as estrategias o mellor que son importantes para unha lingua ou para un texto en concreto non teñen por que ser as mesmas para outros, non? Aquí temos esa liberdade. E explicaba tamén brevemente pois as dificultades que temos moitas veces cando traballamos con linguas intermedias que non están feitas para o propósito da traducción, como hai certas invisibilizacións de cousas, non? E daba un exemplo para as compañeiras de Tamil Nadu de como os nomes dos deuses e das deusas que poden aparecer nun texto orixinal en tamil, de deuses e deusas do hinduísmo, pois Pilayar ou calquera outro nome, cando se traducen eses textos ao inglés, rara vez conservan os nomes orixinais, senón que de repente son Ganesha ou están, digamos, xa traducidos as versións hindi estándar dos nomes dos deuses e das deusas. Se vai traducir un texto caro ao galego, pois é innecesario facer esa transición. O que nos interesa é coñecer os nomes que teñen os deuses e deusas en tamil, non, nese caso concreto. Entón, de aí a importancia tamén de sementa, no sentido de poder eliminar esas invisibilizacións que se dan polo medio cando se fan as traducións pensando nunha lectora final en lingua inglesa ou en lingua castelá ou en lingua francesa, digamos, dos contextos pues estadounidense ou británico ou que sexa, que non teñen moito que ver cos contextos das nosas linguas non hexemónicas. Moi ben, María, moitas grazas. Non sei se hai algunha outra persoa que teña algunha pregunta ou algún comentario para facer. Unha pequena pregunta, María. Non, que antes falaches un poquinho sobre Rosalía de Castro como persoa innovadora neste ámbito. Non sei se poderías comentar algo un pouco sobre isto, sobre estas estrategias das que falabas antes, ¿no? Estrategias revolucionarias e reivindicativas neste sector. Sí, ás veces pensamos que a traducción feminista e decolonial pois é algo moi, moi recente, que son estrategias que estamos desenvolvendo agora de maneira moi novidosa, pero cando empezamos a estudar o noso pasado, isto espero que sexa estimulante tamén para compañeiras de outras comunidades lingüísticas, de repente descubrimos que xa había mulleres traducindo e aplicando estrategias que hoxe nos parecerían realmente pois, estimulantes, bueno, claramente feministas e decoloniais. Para dar un caso así, un exemplo moi concreto, Rosalía de Castro, que é unha autora, bueno, sei que Dari la coñece moi ben, e seguramente Caridad algunha vez me escoitou falar dela. Rosalía de Castro, que digamos a fundadora da nosa literatura, non, esta escritora do século XIX, tamén tivo unha parte pequeniña de actividade traductora. No estudo desas traducións que la fixo, vese, por exemplo, claramente como cando traduce textos dun escritor, dun poeta, dun home de castelán cara ao galego, fai intervencións como, por exemplo, cambiar home
cuando se refiere o poeta sí que traduce en masculino, o sea, traduce hombre, traduce como hombre, pero cuando o poeta original utiliza hombre referido a ser humano, Rosalía de Castro nunca traduce hombre o galego. Siempre utiliza otras palabras para referirse a toda a la comunidad completa de personas, ¿no? O, por ejemplo, intervenciones que fixo muy arriscadas en algunos textos en los que este autor falaba de Galicia de una manera bastante despectiva o de una manera pues, como con magua o con una percepción un poco arrogante, y él en sus traducciones caro galego destruye totalmente esos contidos, ¿no? Y cambia totalmente o ton de esos poemas, ¿no? Entonces, bueno, es muy interesante no solo traducir, sino también investigar qué es lo que fueron haciendo las traductoras a lo largo de la historia en nuestras comunidades lingüísticas, porque estoy segura de que, igual que nos atopamos un ejemplo, seguramente habrá muchos otros en otros lugares que están ahí por investigar, porque si ya las mujeres se nos investiga poco como autoras, por ejemplo, pues mucho menos como traductoras, ¿no? Y ahí, pues las investigadoras tienen una responsabilidad también grande. Muchas gracias, María. No sé si viste que hay un comentario en el chat de Mani Mekalai que fala. Bueno, no sé si hay alguna de las panelistas o la propia María que quiera descomentar algo. ¿Sí? La traducción a una lengua no hegemónica ayudaría a formular teorías feministas en el contexto local, evitar hacer referencias frecuentes a pensamiento feminista occidental. Entonces, no sé si hay algún comentario o si hay más comentarios, más preguntas. Yes, just to comment on Manimeli's comment. Sí, simplemente para comentar esto, hay textos que realmente incluyen una inserción. Realmente hay una noción general sobre cómo las teorías feministas vienen de Occidente. Pero en cuanto a perspectiva del movimiento, no necesariamente tienen que unirse. Hay que considerar todas las contribuciones, las perspectivas, las loitas de las mujeres en nuestros países respectivos, en nuestro país en particular. Mas, después de escuchar o debate, intenté reflexionar otra vez sobre la cuestión que compartí. Debería haber información adicional en cuanto al termo babailán en sí. Dime de cuenta que, como estamos hablando de lenguas no hegemónicas, incluso dentro de un país, hay también lenguas hegemónicas. No, nuestro país, o filipino o tagalo, es representante del centro de poder del país. Pero el termo babailán no procede de este centro de poder en sí. Por lo tanto, intentaré responder a esta pregunta. Es una contribución necesaria también engadir esta información. O termo, o contexto, las babailán, como un pensamiento feminista que también procede de las lenguas o culturas no hegemónicas dentro de nuestro país. Creo que es una información necesaria. ¿Estás de acuerdo, Iria? Sí, de acuerdo. Muy interesante lo que dices, Ariel. No sé si hay alguna de las otras panelistas que quiera intervir respecto de este comentario o hacer algún comentario adicional, o alguna de las personas que son espectadoras de la sesión que quiera comentar algo más. Bien, pues si os parece, entonces, podémoslo dejar aquí. Pienso que María que quería hacer una pequeña despedida antes de rematar la sesión. Sí, pues nada, yo simplemente quería daros las gracias por la vuestra presencia, lógicamente a las compañeras, a Daril, a Laura, a Caridad,
pois por formar parte do proxecto, tamén polo traballo que aínda queda por diante, a Iria pola moderación, aquí pois as nosas compañeiras intérpretes e o equipo técnico. Bueno, pois simplemente animarvos a que sigades os pasos de Sementa. Agora aínda temos traballiño por diante, como estamos vendo, agardamos poder seguir debatendo xa cos textos, avanzando nesas traducións, que bueno, que o obxectivo é que se menten eses debates, non? No noso caso, dentro de Galicia, da comunidade lingüística galega, e bueno, esperemos que tamén así, nesa polinización cruzada, pois que cheguen o resto de compañeiras deste proxecto. E nada máis, moitas grazas. Moi ben, pois moitas grazas a todas pola vosa participación e por levar a cabo este proxecto tan interesante pola miña banda. Moitas grazas tamén ás persoas espectadoras e a organización da sesión, de acordo? E as compañeras intérpretes tamén. Moi boa tarde. Thank you. Bye.